Hola. Sí, sí. Hola. Agora sí. Sí? Sí? Funciona. Bueno, facía falta aí unha voz milagreira. Boa tarde a todos e todas. Moitísimas grazas pola presenza neste pleno ordinario do mes de xullo de 2025. Desculpar a ausencia do secretario, acompáñanos tamén unha traballadora do Concello de Ribeira que o sustitúe. E o primeiro punto da orde do día vai ser aprobar a acta do pleno ordinario do 30 de xuño de 2025 que daríamos aprobada por asentimento se non hai ninguna cuestión que modificar, engadir ou suxerir. O punto número 2 é a modificación número 2 das bases de execución do orzamento prorrogado de 2024. Para as persoas que nos están vendo e tamén coñecemento público, a proposta que hoxe traemos a pleno trátase da aprobación das subvencións nominativas do ano 2025 dada a necesidade de destinar recursos públicos ás entidades sociais, culturais, deportivas, económicas do noso Concello. Para que a xente tamén coñeza a casuística, dicirlles que cando se prorroga un orzamento non se prorrogan todas as partidas orzamentarias que hai nel. Nese caso, pois hai que facer modificacións puntuais, como é que estamos levando hoxe adiante, que consideramos de responsabilidade institucional ou habilitar estes mecanismos que permitan a continuidade das actividades que desenvolven todo tipo de entidades, tanto sociais, culturais, deportivas, económicas ou de calquer outro tipo, e que teñen subvencións por parte do Concello de Ribeira. Estamos falando de que vamos a chegar a un orzamento de 353.000 euros, un investimento que recae directamente na sociedade ribeirense a través destas entidades que traballan dende os ámbitos de diversidade funcional, apoio social, loita contra a drogadicción, dinamización cultural, promoción do comercio local, actividades deportivas ou incluso de cooperación internacional ou de educación. Por poñerlles algúns exemplos, estamos falando de subvencións que reciben Ámbar, Amicos, Acreva, Asociación Renacer, Cáritas, Cruz Vermella, o Centro Recreativo de Artes, a Asociación de Empresarios, asociacións tamén como pode ser Reventa Pistóns ou grupos, entidades públicas como poden ser a Mancomunidade de Concellos Barbanzarousa, a Federación Española de Municipios e Provincias, a Federación Galega de Municipios e Provincias, Eixo Atlántico, a Asociación Española contra o Cancro, o Liceo Marítimo ou, por exemplo, esa contía de 40.000 euros que acordaba este pleno destinar directamente ao Culturmar e que tanto éxito tivo no noso Concello estes días pasados que viamos ao encontro de embarcacións tradicionais e que nos permitía revivir a cultura mariñeira deste Concello. Xa digo, esta é unha proposta moi similar á que se fai todos os anos, cambian as contías, pero sempre para incrementar a súa totalidade con respecto a outros anos. Aí destacar a contía que se lle incrementaba ás entidades de ámbito social dende xa hai un ano e, por tanto, que este ano queremos manter, e tamén que se inclúen algunhas entidades novas que antes, no pasado, non se recollían. Entón, non tendo máis cuestión que aclarar, doulle xa a palabra aos grupos que desexen intervir. Polo Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, temos encima da mesa a aprobación e a modificación desa base 51 do orzamento ca finalidade de poder facer posible esa financiación para a actividade que fan as distintas entidades que temos no municipio. Señor alcalde, somos plenamente conscientes das competencias que ten vostede para elaborar o orde do día do pleno. Sabe que ven este punto a pleno sin ter consenso dentro do propio equipo do goberno local. E vamos a detallar por qué. Señores, fai recentemente, poucos meses, viñamos de aprobar un plan económico financiero para cumprir a normativa que nos manda o Estado.
Sabemos que temos establecido un límite de gasto do incremento con respecto ao ano pasado do 3,2%. Pois ben, aquí hoxe encima da mesa temos que as cuantías destinadas a subvencións para este tipo de entidades pasan do ano 24 de 302.000 euros a 353.000. Estamos falando de un incremento superior ao 16%. Isto non é ter rigor cos cartos públicos. Sabemos que tivemos esa modificación e ese suplemento de crédito para financiar esa actividade que foi o Culturmar, na que todos os grupos desta corporación aprobamos e houbo un acordo unánime para celebrar eso. Pero hai outra actividade que se trouxo aquí ao Concello de Ribeira o ano pasado, esa asociación vinculada á Asociación Cultural Mares do Fin do Mundo, que leva unha subvención nominativa de 18.000 euros, da que nos discrepamos e, por outra parte, non coincidimos. Vamos a decir detalladamente o por que non estamos de acordo con esta subvención. Primeiro, xa aquí en este pleno xa se puxo, digamos que un pouco en cuestión a rentabilidade ou o beneficio económico que traía esta actividade a Ribeira. Pero entrando polo miúdo e vendo a xustificación que presentaron de gastos para cobrar a subvención do ano pasado, encontramos unhas cuestións que realmente son preocupantes, porque, como di ese bello dito, la mujer del César no solamente tiene que ser honrada, sino tamén parecerlo. E aquí nos atopamos con que o propio presidente da Asociación Cultural Mares do Fin do Mundo factúralle á propia asociación 5.747 euros por coordinar e programar actividades desa actividade. Pagamos tamén, curiosamente, outra factura en concepto de dereitos de marca que vai a 3.327 euros. Logo tamén nos encontramos con outra factura tamén de actividades vinculadas con estos actos de 3.630 euros que curiosamente emite a persona que vive no mismo domicilio a donde se lle envían as facturas da Asociación Culturales Mares do Fin do Mundo e que, por certo, pertenece á parroquia de Palmeira. Pagamos en aloxamento, manutencións, casi 4.000 euros, señor alcalde. Pagamos en viaxes de navegación 2.210 euros. Pagamos por comunicar en redes sociales e por xestionar redes sociales máis de 5.000 euros e a maiores, pois aínda encima temos a xentileza de pagarlle a cena de clausura de actividades. Por todo isto que lle acabo de explicar, o Partido Barbance Independiente cree que hai que ter un pouco máis de rigor no uso dos cartos públicos e que hai que mirar moi ben cada euro e, por encima de todo, que temos que intentar cumprir cas normas fiscais. Dito isto, evidentemente, non o vamos a apoiar, porque xa sabe vostede que lle fixamos a proposta de retirar esta subvención nominativa. Por outra parte, tamén hai que incidir que en outras asociacións ou entidades temos a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte que se incrementa 10.000 euros e que está, ademais, previsto de cara ao ano 26, 10.000 euros. Pois creo que no propio seno da Mancomunidade se terán vostedes que replantear as cuantías, porque dificilmente vamos a cumprir ese límite de gasto si pasamos de 55 que había o ano pasado a 65 deste ano e a 75 do ano que ven. As normas están aí e as normas son para cumplir. Si non cumprimos por este lado, teremos que aplicar rebaixas en outros capítulos de gasto que o temos francamente difícil e complicado, e vostede o sabe perfectamente e é consciente, e Ribeira, non solamente todo pode ser gastar diñeiro de calquera maneira. E rematando, señora Pouso. Vou rematando, quero facer tamén unha referencia a esa festa turística que temos en Ribeira de tanta importancia que move tantos miles de personas.
A Asociación da Real e Ilustre Cofradía da Dorna ten unha subvención nominativa de 40.000 euros. Pero, señor alcalde, hai que ter tamén seriedade, hai que xestionar con profesionalidade e con rigor. O que non podemos é estar dando unha nominativa de 40.000 euros e logo resulta que estamos financiando, por outro lado, máis de 17.000 euros en acometidas eléctricas, máis de 5.500 euros en carteles e publicitarios, eso pagado directamente dentro do Concello, 3.500 euros na Orquesta de Salou-Ban, máis de 10.000 euros en baños, que estamos de acordo en que queremos ter Ribeira limpa e poñer baños a disposición da xente, pero que non se pode estar por un lado dando unha nominativa e por outra financiando tantísimos gastos, máis de 7.500 euros que costa a limpeza de todo ese evento, e logo teríamos todo aquilo que se nos vai en vallas, mobilizar vallas, pagar horas ou contratar empresas e seguridade que temos sin cuantificar. Estaríamos falando de máis de 100.000 euros en total. Entonces, as reglas fiscais son as que son e o que lles pido a vostedes é responsabilidade e seriedade a hora de xestionar os cartos públicos, sendo consciente que estamos completamente de acordo con todas ao resto das subvencións que van en esta relación, porque somos conscientes da necesidade que teñen de financiar os seus gastos as entidades do municipio. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Pouso. Quenda do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra a señora Betanzos. Boas tardes. Grazas, señor alcalde, concelleiras, concelleiros, veciñanza. Hoxe a proposta que traemos ao Pleno é a aprobación das subvencións nominativas as cales conceden as entidades sociais, culturais, deportivas e económicas do noso Concello para manter as súas actividades, sendo por parte do Goberno unha vontade política clara de manter o apoio do tecido asociativo e social de Ribeira e desenvolver un papel fundamental na vida do noso Concello. Na actualidade encontrámonos nunha situación de orzamento prorrogado, que no que se refiere a subvencións nominativas non se prorrogan automáticamente, tendo que ser no Pleno ratificadas mediante a modificación da base de execución do orzamento. Levar a pleno esta proposta non é trámite calquera, é unha decisión do actual Goberno de Ribeira, que mostra no compromiso responsabilidade institucional e transparencia nas xestións de recursos públicos, garantindo que a cidadanía coñeza como se distribúen os fondos municipais. Por primeira vez contémplanse que estas subvencións poidanse cobrar de maneira anticipada ata un 50%, facilitando que as entidades non teñan que adiantar cartos en desembolsos de importes moi grandes. Esta medida, que foi directamente solicitada por o tecido social de Ribeira, pretende, desta forma, resolver as súas necesidades. Manteránse todas as subvencións que ata agora se viñan aprobando con carácter anual nos últimos anos, incrementándose no último ano o número de entidades que reciben estas subvencións nominativas, como son a Asociación Española contra o Cancro, ICE Renovación, Asociación de Acompañamiento para o Persoal Educativo, Mares do Fin do Mundo, Liceo Marítimo, entre outras. Entidades que desenvolven un considerable traballo para este Concello. Destacar que as entidades de ámbito social viron incrementada a súa cuantía desde o ano pasado, a cal se quer manter en este ano. Expoñer tamén a achega directa de 40.000 euros á entidade Culturmar, que se destinará para apoiar o encontro de embarcacións tradicionais que tanto éxito tivo, congregando miles de persoas en Ribeira, ao redor da cultura marítima. O importe total das subvencións ascende a 353.000 euros, investimento que retorna ao pobo de Ribeira a través das asociacións que traballan tanto nos ámbitos da diversidade funcional, apoio social, loita contra as adiccións, dinamización cultural, promoción do comercio local, actividades deportivas, educación e cooperación estatal e internacional, entre outras. Subvención nominativas que permitirán continuidade de programas, asistencias a persoas con baixos recursos, como Cáritas, ICE Renovación ou Cruz Vermella,
desenvolvemento de actividades inclusivas por parte das entidades como Ámbar, Amicos ou Acreva, celebración de eventos culturais e tradicionais tan importantes como a nosa Festa da Dorna, Festa do Percebe ou Mostra Internacional de Cinema Mares da Fin do Mundo, promoción do pequeno comercio mediante campañas e feiras como Gastromar, Vía Mare, campaña de Nadal para o mantenimento e cooperación ca Asociación de Empresarios de Ribeira, colaboración cas universidades, entidades de cooperación e asociacións culturais que enriquecen as actividades que se desenvolven no noso Concello. En definitiva, estamos a falar dun instrumento que garante o funcionamento e continuidade dos proxectos e entidades que fan de Ribeira un lugar acolledor, dinámico e inclusivo. Non son números, son persoas, colectivos e valores que dan vida e enorgullecen o noso Concello. Por isto, solicitamos o apoio da Corporación para a aprobación desta modificación coa que reafirmamos o compromiso co tecido asociativo do noso municipio. Moitas grazas. Gracias, señora Betanzos, que anda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Moitas gracias, moi boas tardes, noites a todos. Bueno, pois parécenos, dende logo, señor alcalde, canto menos sorprendente que nos atopemos cunha modificación da base 51 que creo que non responde aos obxectivos expostos aquí fai uns meses cando se aprobou pois ese PEF que insinuaba de algún xeito pois que había que apretarse o cinturón e prescindir de gastos superfluos. Atopámonos cunha relación de subvencións que, aínda que vostede falaba aquí, que é prácticamente igual que a do ano pasado, a señora Pouso xa adiantaba que a situación é bastante diferente, vexo que non está nin consensuada co equipo de goberno, nin con ninguén. E falaba a señora Betanzos, fai un momentiño, que esta era unha proposta de cambio do goberno municipal. Non, a min o que me parece que esta é a proposta do Bloque Nacionalista Galego. E me parece que hai que ter, señor alcalde, bastante soberbia para que con 5 concelleiros se atreva vostede a poñer en risco algo que lle levamos reclamando dende o Partido Popular durante meses, que é que traia vostede as nominativas ao pleno porque hai asociacións, hai entidades que teñen que beneficiarse. Yo dixemos por primeira vez cando truxo aquí o asunto de Culturmar. 3 ou 4 meses despois ven un documento que, como digo, está completamente sin consensuar. Eu creo que ese PEF nos marcaba que hai que recortar. En vez de recortar, eu vexo que aquí o que se fai é aumentar o capítulo 4. Este ano aprobábamos esos 40.000 euros efectivamente que iban para Culturmar. Ben feito. Tuvemos aí unha actividade que trouxe o seu retorno, na que participou moitísima xente e que este pleno pois aprobou de xeito unánime. Pero xa fai meses atrás, cando se aprobou aquí un recoñecemento extrajudicial de crédito con un montón de facturas que a señora Pouso relatou algunhas delas, non recordo se había ou non había máis, aparte de relatar outras moitas cousas pois bastante interesantes con respecto a esta actividade, xa mostramos o noso desacordo con esa subvención de Mares da Fin do Mundo, que incrementa, ademais, este listado de subvencións e que nós naquel momento xa non vimos por ningún lugar o retorno. A mí chamame a atención que se lle vayan a dar pois 18.000 euros ao Festival do Mares da Fin do Mundo cando onte vostede en Aguiño hinchaba o peito dicindo que lle damos unha gran subvención á Festa do Percebe, 15.000 euros. Mire vostede cal é o retorno da Festa do Percebe e cal foi o retorno de Festival de Cine de Mares da Fin do Mundo. Pois eu creo que merece moito máis a Festa do Percebe que un festival que truxemos, que estuvo moi ben, pero creo que xa é o momento de deixalo de lado. Creo que non debemos darlle cobertura a algo nestos momentos que non nos tuvo retorno, como digo, oportuno e que ademais nos costou moitísimo máis do que aquí se anunciou. Nos sorprende tamén, se relataba antes, esa subida á Mancomunidade Arousa Norte de 10.000 euros. Eu pregúntome en base a que, señor alcalde, porque non temos novas dese PSTD que temos mancomunado, non sabemos se hai avances ou non os hai, non temos novas desa encomenda que lle aprobamos neste pleno para xestionar o DTI, que, se mal non recordo, para Ribeira eran como 240.000 euros. Tampouco sabemos se esa encomenda está xestionándose e se está facendo algo. Que vai a pasar con todos esos fondos, señor alcalde? Eu creo que non debemos premiar ese non retorno que ata agora, ou polo menos este grupo, non tivo noticias de que se fixara absolutamente nada. Creo que con esos cartos poderíamos tamén nos facer un gran, seguramente, plan de turismo ou ter pois un técnico a maiores. Creo que hai que pedir contas a todo ese xestión de fondo europeo que hai que facer a través da mancomunidade. Hai que replantear como se está facendo eso
e o que nos vai a supoñer. En definitiva, o que se decía, sempre a favor das entidades sociais, das entidades culturais que fan un labor continuado durante todo o ano no noso municipio. Pero tamén hai que decir unha cousa, aquí tamén se lles enche a boca falando de todas esas entidades sociais as que se lle aumentou a cuantía o ano pasado en 400 euros, pero moitas veces o que se lle dá por un lado quítaselle polo outro, porque hai entidades sociais que están pagando un alugueiro por ter un local para facer actividade social, repito. E, polo tanto, está moi ben, douche por un lado e quitoche polo outro, que eso non o decimos, señor alcalde. E sabe vostede ben a que entidade social me refiero. Polo tanto, eu creo que vostede ten que poñer os pés na terra e ser consciente da realidade na que se atopa este Concello. Non ten ninguna maioría suficiente, ninguna situación económica bollante para presentar isto así, sin ningún tipo de diálogo. Hai que saber que este PEF é limitativo no gasto, como decíamos, e que se pretendemos aprobar xa non o mesmo importe do ano pasado, sino un importe superior, en detrimento de que? Vai a rebaixar a emerxencia social, as axudas en material escolar, as axudas directas aos clubes deportivos ou ás entidades sociais. Señor alcalde, de verdade, estamos sempre a carón de todas as entidades que traballan no día a día do noso Concello, pero non así. Non sin diálogo, non sin consenso é outro exemplo da maneira que traballar que ten vostede, desa que tanto presumía e da que tanto careceu. Instolle a que negocie este listado de subvencións coa Corporación Municipal, con todos os grupos, que esta relación sexa presentada nun prazo de 15, 20 días para que a xente poida cobrar en tempo e forma e, dende logo, o que lle pedimos é que teña o beneplácito de toda a corporación, porque creo que é un tema suficientemente importante, e tamén o rigor económico que se merece a situación deste Concello. Nada máis de momento. Gracias, señora San Pedro. Ben, pois, vamos a relatar algunhas cuestións aos grupos que puxeron algún tipo de alegación. Señora Pouso, non é certo de que non se levara a Xunta de Coordinación que temos como membros do Goberno. É dicir, levouse en tempo e forma a Xunta de Coordinación, dixenlles que iba a modificar algunha cuestión coas que vostedes non estaban de acordo dese convenio, non se me dixo absolutamente nada ata despois de dicirlo ao propio interventor de que metese este punto na orde do día, e vostedes despois sí que me dixeron, unha vez que xa estaba incluído para a orde do día. Con respecto a Mares da Fin do Mundo, mira, indicarlle que evidentemente é un festival de cine internacional que estivo antes noutros concellos, non naceu en Ribeira, como vostedes ben saben, conta con axudas da Xunta de Galiza por parte da Secretaría Xeral de Lingua, por parte da Deputación da Coruña, dos concellos nos que se inseriu, indicarlle que concellos máis pequenos que o noso pois recibían prácticamente o mesmo. Estamos falando de que concellos como o de Carnota ou o de Muros, bastante máis pequenos que o de Ribeira, dáballe máis de 12.000 euros. É dicir, tampouco é un gasto inasumible para 5 xornadas onde hai actividades de mañá, tarde e noite. E vou relatar algunhas das que se fixeron. Navegacións tradicionais pola ría, espazos gastronómicos, charlas divulgativas, obradoiros con asociacións locais, obradoiros de cinemas con móviles, que foi todo un éxito e que houve unha película feita por Rapazada de Ribeira e que se presentou tamén no encontro de embarcacións tradicionais, a parte de ser unha das películas que pechou a gala da mostra. Tamén houve programas de radio en directo, unha exposición fotográfica, faladoiros sobre o mar. E todo iso cunha achega, creo que bastante comedida por parte do Concello de Ribeira. Eu estou disposto, claro, que a dialogar, a consensuar, onde vostedes creen que hai que rebaixar as subvencións nominativas. Agora ben, se hai que facer recortes, o mellor haberá que facelo en partidas xerais, e non naquelas que a un grupo lle gusta ou non. Eu invítolles a mirar, por exemplo, a proposta do ano 2022, onde o señor Manolo Ruiz Rivas levaba unha proposta de subvencións nominativas exactamente igual a que hoxe se vai a someter a votación. Prácticamente igual. Hai 2 ou 3 variacións. Dígolle cales. Miren, o convenio da USC do ano 2022 pasa a 18.000 euros. Ano 2022 non está unha subvención para o Serriño de Aguiño para levar a Festa da Navalla. Nesta proposta de hoxe, sí.
tampouco hai a escudería Ribeira Ría de Arousa, 20.000 euros, que antes estaba na 2022 e nesta non. Ou, por exemplo, ICE Renovación non contaba cunha subvención nominativa anual e agora sí que a leva. Prácticamente todas as subvencións que reciben as entidades de Ribeira, prácticamente todas están nesta proposta. A gas, dúas, que se lle incrementan. Unha, evidentemente, é a Encontro Mares da Fin do Mundo e outra é a Culturmar. A min gustaríame tamén que vostedes lle expliquen á sociedade ribeirense por que non están de acordo con ese encontro que precisamente ven a reforzar unha das cuestións que viñamos a falar sempre dende que nos presentamos as eleccións, que era desestacionalizar as actividades culturais e deportivas, primeiro, que non estea todo realizado na época de verán ou na época de máxima afluencia. Estamos reforzando a actividade dun contedor cultural como é o auditorio e pregúntenlle a hostelería ou a restauración se ese evento contribuiu a xerar un impacto económico positivo no mes de outono para os seus negocios. Nós creemos que sí. Por tanto, evidentemente, eu someto isto a votación. Unha cuestión máis que se me olvidaba. Dicían da achega da Mancomunidade de Concellos Barbanza-Arousa. Pois, efectivamente, hai que achegar máis fondos, basicamente porque a estrutura dos concellos, da Mancomunidade de Barbanza-Arousa necesita eses fondos adicionais para someter toda a actividade que se está levando adiante por parte dos 4 concellos nos que estamos integrados, Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo. A min gustaríame tamén que se me propuxese aquí se vostedes están de acordo ou non en sair da mancomunidade dos concellos, porque non estamos de acordo con esa subida. Tamén haberá que propoñer as cousas en serio, porque nese pleno acordamos esa subida. Para que? Pois precisamente para aforrarlle cartos aos concellos en tarefas básicas, como, por exemplo, é a do mantemento de sendeiros e o Camiño de Santiago. Unha forte aposta, e non estaba eu como alcalde cando se fixo o Camiño de Santiago de Barbanza-Arousa. Verdade que non, señora San Pedro? Eu non estaba como alcalde cando se fixo ese Camiño de Santiago. Por tanto, agora a proposta é, e ademais partiu de min como alcalde, que se incrementaba a cota, sería sempre con un beneficio para os concellos que estaban dentro da mancomunidade. Un deles era a roza dos sendeiros e tamén do Camiño de Santiago. E outro dos motivos polo que hai que subir esa contía é porque a Axencia de Turismo de Galicia recortou de golpe e plumazo 60.000 euros o convenio que tiña ca Mancomunidade Barbanza-Arousa, pasando de 120.000 euros a menos de 60.000. A mí tamén me gustaría preguntarlle ao señor Merelles do Partido Popular por que lle quere recortar eses cartos á Mancomunidade de Concellos cando lle están facendo un traballo, pois eu creo que encomiable, en traer turismo sustentable e turismo activo a nosa contorna. Pola miña banda, nada máis. Vamos xa a pasar á votación deste punto número 2, que son as subvencións nominativas para entidades sociais, culturais, deportivas, económicas deste ano 2025. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pois decae cos votos en contra do Partido Popular, PBBI, e votos a favor de BNG e Partido Socialista. O punto número 3 é a modificación da ordenanza fiscal pola retirada e inmovilización dos vehículos na vía pública. Ben, teñen aí no informe da Policía Local pois unha relación, un informe do Tesoureiro, teñen unha relación dos gastos aplicables que custa a retirada dos vehículos por parte do Concello, igual que a inmovilización por parte do CEP ou do enganche e a retirada das motocicletas. Ben, o Servizo de Tesourería pois fai unha proposta de facer unha pequena subida, xa que o servizo hoxe en día é deficitario e non cubre cos gastos que implica a retirada dun vehículo, dunha motocicleta ou do enganche do propio guindastre. Nese sentido, pois estamos falando de que se subirían esas 3 contías
moi lixeiramente, non? Na retirada dos vehículos pasaría de 100 a 129 euros, o enganche de 50 a 79, a retirada do vehículo, de moto sería de 75 a 104 euros e a inmovilización de 50 a 79. Ben, esa é unha proposta que facemos ao Pleno, basicamente para que este servizo que presta o Concello para as persoas que non deciden estacionar correctamente os seus vehículos, pois que lle siga custando cartos ás persoas que sí estacionan ben, que sí cumpren coas normas de tráfico e, por tanto, pois é unha maneira de non ter ese déficit de maneira recorrente cada vez que retiramos un vehículo ou unha motocicleta. Deixolle xa a palabra aos grupos que desexen intervir. Por o Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, entendemos que a adaptación dos precios é unha necesidade que pouco a pouco terá que pasar con distintas tasas. Ahora ben, nos preguntamos unha cousa que suele oírse de vez en cando, é se cando se sanciona algunha persona en cuestión de recaudación ou non, que suele pasar este tipo de cousas. Na miña opinión, que incumple algunha norma, sexa de forma deliberada ou de forma inconsciente, terá que pagar a conveniente sanción. Por lo tanto, entendemos correcta actualización de precios. Non teño nada máis que añadir. Moitas gracias. Quen do Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Esta modificación da ordenanza trátase máis que nada de, digamos, pois nivelar os custes que lle acarrexa o Concello, tendo en conta de que o facemos a través de un servicio que está externalizado. Seguramente poderíamos ter unhas tarifas máis baratas se en este momento pois estuveramos prestando o servicio de xeito directo. Pero ben é certo de que en este non é viable a corto prazo pois facer esa adquisición do camión grúa e ter o personal cualificado necesario para efectuar estas inmovilizacións e retiradas de vehículo. Por lo tanto, nese estudio de custes, o que se fixo foi recoller as tarifas que estamos abonando, as cuantías que estamos pagando a esa empresa que nos presta o servicio e, dende logo, pois tamén facer fincapé na cidadanía que procuren deixar os seus vehículos ben estacionados e que non obstaculicen nin estén incumprindo as normas de tráfico, porque, dende logo, non lle vai a salir barata a cuestión ter que mobilizar un camión grúa e levar un vehículo ao depósito. Por parte do Concello, tamén por parte do Goberno, somos conscientes da dificultad que hai da escasez de prazas de aparcamento. Se está facendo un esforzo tanto a nivel de intentar conseguir parcelas para facilitar máis espacios para aparcar e, polo tanto, ter, digamos, que as calles ordenadas e que a xente poida facilitarlle a xente que poida cumprir esas normas de circulación. Mais nada, moitas gracias. Uso, quen da do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Boas tardes. Moitas gracias, señor alcalde. A proposta que hoxe traemos ao Pleno pretende corrixir unha situación insostible dende o punto de vista económico e garantir un servicio público eficiente, autosuficiente e adaptado aos custos de prestación do servicio na actualidade. Estamos a falar da modificación da ordenanza de tráfico para actualizar os prezos aplicado polo Servicio de Guindastre Municipal. Actualmente os prezos vixentes non cubren nin siquiera os custos reais do servicio. Esta situación provoca un déficit económico que, como Concello, temos a responsabilidade de corrixir. O Servicio de Guindastre non pode continuar financiando a perdas, xa que iso supón que o conxunto da veciñanza está a asumir uns custos xerados por infraccións individuais. En concreto, propomos as seguintes actualizacións: vehículos lixeiros, os coches, de 100 pasarían a 129 euros, motocicletas de 75 euros a 104 e a mobilización do vehículo de 50 euros a 79 euros. Estas actualizacións non son arbitrarias, responden a un estudio económico feito por Tesorería que detalla os custos reais do servicio, incluindo personal e custos administrativos. Ademais, os novos importes están en liña cos prezos que aplican outros concellos de características semellantes ao noso.
Compre lembrar que o obxectivo non é recaudatorio, senón correxir un desequilibrio económico e garantir que quen infrinxe as normas asuma os custos derivados da súa acción. A maioría da cidadanía cumpre coas normas de tráfico e non é xusto que sexan estes o que acaben sufragando o servicio a través dos impostos xerais. Por outra banda, esta medida tamén ten un efecto disuasorio positivo. Unhas tarifas axustadas ao custo real do servicio serve para concienciar sobre a importancia de cumprir as normas e evitar conductas que perxudican o tráfico, a seguridade viaria e a convivencia cidadá. Polo tanto, solicitamos o apoio desta corporación para aprobar esta modificación da ordenanza na liña de responsabilidade económica, a xusticia social e un bo funcionamento dos servicios municipais. Moitas grazas. A señora Betanzos, que anda do Partido Popular. Señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Ben, traen hoxe a este pleno modificación da ordenanza fiscal pola que se regula a taxa de retirada, inmovilización e depósito de vehículos na vía pública e camiños adyacentes. Ben, o primeiro que teño que decirlles que isto é un tarifazo en toda regla, que van a asumir os veciños e veciñas de Ribeira. Porque imos ver, vostedes falan para facer esta modificación, foron a facer un estudio en base, supoño que as facturas que se lle pagan á empresa que está prestando por factura o servicio, que, por certo, é de fai un ano, do ano 24, pero non sabemos cal é a verdadeira motivación se as tarifas, segundo obra na Providencia da Alcaldía, segundo a proposta que se nos presenta, son sensiblemente inferiores. A motivación máis alá da mera recaudación. Porque imos ver polo miúdo como pode ser que unha retirada de un vehículo pase a costar agora 129 euros, cando antes costaba 61,26. Están aquí, convidolle a todos os veciños e veciñas que se informen na web as tarifas actuales. Unha retirada dunha motocicleta de 24,52 pasaría a 100 euros. É unha retirada dun ciclo de 6,10 a 100 euros tamén. E está aí, que eu xa sei que o señor alcalde vai a dar a volta a papeleta, pero está aí na web para que o vexan. As actuales están na web en transparencia. Unha inmovilización dun vehículo de 28 con 43 a 65. Unha motocicleta, un ciclomotor e semellantes de 16,24 a 26 euros. O depósito quedaría totalmente igual ás tarifas existentes. Pero se facemos unha comparativa con outros concellos, non me diga, señor Betanzos, que están igualadas con os concellos de similares características, porque é faltar a verdade. Por exemplo, Santiago, no que gobernan vostedes, ten unhas tarifas bastante inferiores. Estamos a falar que, por exemplo, Cambre cobra por unha retirada dun vehículo 90,15. Aquí, 129 vamos a cobrar. En Santiago ou en Coruña, no entorno dos 86 euros. Aquí, 129. IVA aparte, que o sepa a xente. En segundo lugar, pois empezan vostedes a casa polo tellado. Porque habería que tirarlle das orellas non só na subida que están facendo con este tarifazo, senón tamén porque aquí falta un contrato deste servicio. Non sería máis lóxico traer e facer un pliego de condicións técnicas axeitado a este servicio e sacalo a licitación? Sería, por unha parte, pagar un precio máis axeitado e acaído para a cidadanía, e tamén a empresa que presta o servicio non tería outra seguridade xurídica e económica. A nós isto parecenos un tarifazo excesivo e, polo tanto, non imos a votar a favor. A señora Barreiro. Ben, entón, entendo que a súa proposta é subvencionar aquelas persoas que aparquen mal e que lle teñamos que retirar o vehículo. É dicir, que a todas as persoas de Ribeira que estacionan ben, que son a maioría, a ampla maioría dos ribeirenses, pois que teñamos que asumir as sancións daquelas persoas que deciden, polo que sexa, aparcar mal. Xa lle dicía a señora Pouso, é que estamos habilitando máis estacionamentos gratuítos e despois tamén temos tarifas reducidas no estacionamento do Centenario. Por tanto, eu sei que nestes meses de verán, especialmente, deixar o vehículo en Ribeira é custoso, pero entendemos que temos que prestar un servizo axeitado, que non se poden ocupar vaos, que non se poden ocupar beirarrúas e, sobre todo, por temas de accesibilidade, que a xente ten que poder discorrer pola beirarrúa sen que haxa obstáculos. En ese sentido,
cando hai un vehículo subido a unha beirarrúa, pois ao final deteriórase e todos estamos máis enfadados porque as beirarrúas rompen e hai un vehículo obstaculizando o paso, non? Xa digo, é unha proposta acordada que vai en liña de outros concellos, non é certo que sexa un tarifazo, faltaría máis, e o que estamos facendo é adecuar o coste do servizo ao prezo real, basicamente para que non teñamos que subvencionar pois as sancións ás persoas que deciden estacionar mal. Pero vamos, esa debe ser a súa proposta. Pasamos entón xa á votación desta modificación da ordenanza fiscal pola retirada, inmovilización e depósito de vehículos na vía pública. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Hai un empate, toca volver a votar. Votos a favor da proposta? 11. Votos en contra? 10, pois quedaría aprobada por 11 votos a favor e 10 en contra. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación do expediente extraordinario de 2/2025. Como teñen aí na documentación, especialmente no informe feito por intervención, indicar que dispoñemos dun remanente de tesourería por volta dos 5,5 millóns de euros, dos que estarían disponibles 4,4. Agora mesmo, con esta proposta, o que queremos facer é levar adiante unha reducción da débeda do Concello por valor de 1 millón de euros. Isto implicaría que os veciños e veciñas imos pagar menos en contía por xuros, xa que se amortizaría unha boa parte dos créditos realizados para o orzamento do ano 2024. Neste sentido, pois, con esa reducción da débeda, o Concello pasaría, estou falando sempre a final de ano, a ter unha débeda, pasaría do 47,6% a un 44%. Entendemos que esta rebaixa do nivel de endebedamento do Concello non é un fin en si mesmo. Non queremos reducir a débeda porque sí, senón que queremos reducir a débeda para destinar os recursos a outras actuacións máis prioritarias que pagar os xuros que está xerando a débeda que temos coas entidades. Neste sentido, é de sobra coñecido que a nosa aposta por facer melloras nas parroquias, nomeadamente saneamento, auga potable ou pavimentacións, veríase mellorado grazas a que o Concello de Ribeira non ten que investir tantos cartos en xuros e, por tanto, estaríamos aforrando cartos ao Concello para destinalos a cuestións que lle importa á veciñanza. Ese aforro, ademais, consideramos que é de responsabilidade política para que o Concello de Ribeira acade unha senda de endebedamento axeitada. Sabemos que o límite máximo está lonxe de ser alcanzado, pero entendemos que tamén temos que empezar a reducir esa débeda. Unha boa parte dela xa estaba cando nos entramos a gobernar, outra tivemos que facer unha pequena dotación económica vía empréstamo dos orzamentos 2024 para que puderan sair os investimentos. En ese sentido, agora queremos reverter eses xuros para que sexan moito máis económicos para o Concello de Ribeira. Grupos que van a intervir. Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, todo o que sea reducir a deuda vai a ter o noso apoio. 1 millón de euros parece unha cantidade suficiente, polo menos, para empezar a recortar pouco a pouco. Por lo tanto, o Partido Socialista vai a votar a favor porque nos parece necesario. Si realmente o gasto e as deudas do Concello importan, entendo que toda a corporación votará igual. Nada máis, gracias. Quenda do Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Ben, o tiñamos no resultado da liquidación do orzamento, un resultado no remanente de tesorería para gastos xerais, 5.502.000 euros. Dese remanente, utilizamos nun dos pasados plenos, usábamos parte desa remanente, 577.101,
para un crédito extraordinario e un suplemento de crédito de 89.030 euros. Total, que temos a día de hoxe un remanente disponible de 4.835.000 euros. Tendo en conta a normativa e as reglas que temos, o marco legal no que nos estamos movendo a nivel da xestión da contabilidade da economía das administracións públicas, sabemos que temos, digamos que, a obrigación de destinar todo aquel remanente de tesorería a amortización anticipada de deuda. En este momento vamos a destinar únicamente 1 millón de euros porque, como vostedes ben saben, temos tamén, por outra parte, colocado en un depósito a plazo fijo unha punta de tesorería por 8 millóns de euros. E facer unha amortización anticipada de deuda de maior importe, pois, supoñería xerar tensións na tesorería municipal e, ao mellor, habería que afectaría esa punta de tesorería. Queremos salvagardar que esa punta de tesorería chegue ao seu vencimento, que non resultemos penalizado no cobro, no ingreso deses intereses que están remunerando ese depósito a plazo fijo. E, por outra parte, queremos anticipar, facer esa amortización anticipada de deuda ca finalidade de reducir a cuantía que temos que destinar a pago de intereses da deuda. Esta cuantía, esta amortización anticipada de 1 millón de euros vai a ir aplicada ao préstamo que ten o tipo de interés máis alto en este momento, é dicir, vamos a amortizar esa cuantía na operación de préstamo pola que nos teñamos maior beneficio facendo esa amortización anticipada. E, a propósito, disminuir ese nivel de endebedamento. Sabemos que cando chegamos ao Concello collemos unha situación complexa, nos din continuamente, dende o Partido Popular, que deixa que nos endeudamos moito máis, pero hai que revisar eses cadros aprobados de investimentos e de financiación e vemos como moitas obrigas que houve que financiar con préstamo viñan da etapa do goberno que nos precedeu na pasada legislatura. Polo tanto, as obrigas hai que atendelas e as obrigas hai que cumprilas, pero digamos que o noso camiño a seguir é intentar seguir, cumprir o que nos din as normas e, dende logo, intentar sobre todo, baixar ese nivel de endebedamento, porque, como ben sabemos, para o ano 2025 sumábamos entre cuadro de amortización e cuadro de abono de intereses de xuros da débeda, tiñamos destinado case 1,5 millón de euros. Entón, se conseguimos disminuir esas cuantías, serán recursos que podamos destinar a financiar outros capítulos de gasto que, dende logo, que nos van, digamos que, a vir moi ben para mellorar esas demandas que temos de veciños para en cuestións de servicios básicos e de necesidades, digamos que, prioritarias, como é a conservación e mantenimento de infraestructuras ou como é esa prolongación de redes de abastecemento e saneamento. Polo tanto, inicialmente, amortización anticipada dese 1 millón de euros e, posteriormente, cando venza esa punta de tesorería, é intención de facer outra amortización anticipada de outra cuantía añadida con cargo a ser remanente. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, que enda do Bloque Nacionalista Galego. Señor Alberto, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde e noite a todos e a todas. Pois, efectivamente, no Bloque Nacionalista Galego imos a apoiar esta proposta onde destinar 1 millón de euros do remanente a esa reducción da débeda. Parecenos unha medida lóxica, unha medida da xestión pública dos recursos con responsabilidade, pensando nun interese para a veciñanza, pois un interese a medio e a longo prazo que lles vai a beneficiar. Compre lembrar, por desgraza, aínda, esa herdanza que nos atopamos ao chegar ao goberno dos 13 millóns, de máis de 13 millóns de euros, e incluso 1 millón de euros en facturas que tivemos que pagar aquí nos 100 primeiros días de mandato. E xa sei
que van a dicir, supoño a señora San Pedro, que xa choveu de Serdanza, pero certo que ainda non escampou de Serdanza, porque se xa escampara de Serdanza, a día de hoxe podríamos estar destinando eses cartos pois a recursos públicos, a mellorar servizos e infraestructuras, por exemplo, nas parroquias, e que aínda non podemos estar facendo como nos gustaría. Así que non me digan que xa choveu de Sardanza, porque, por desgraza, non choveu de Sardanza. Ata que chego 27 nin sequera vai a chover de Sardanza, porque é unha herdanza ben grande, a que lle deixaron a todo Ribeira. Iso sí, con este remanente que estamos facendo dende o equipo de goberno esta boa xestión, pois sí que imos a poder liberar fondos, non? Para poder facer actuacións prioritarias, e se vai a ser o camiño que intentaremos seguir para que pouco a pouco pois esa herdanza non sexa unha lousa tan grande que lastre a todo Ribeira. Así que, pois, por responsabilidade, por coherencia, por suposto, imos a votar a favor. Moitas grazas. Grazas, señora Alberte. Que anda do Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, pois estamos ante o segundo crédito extraordinario que se nos presenta este ano. Se nos presenta pois por importe de ese 1 millón de euros para amortizar, como xa se dixo anticipadamente, pois ese préstamo das inversións do ano pasado, 2024, que por aí en algún documento aparecía 2014, o que pon de manifesto pois que o propio goberno falta de un alto endebedamento. E, efectivamente, señora Alberte, claro que había débeda, pero unha débeda consensuada, porque recórdolle que nós estábamos en minoría e para aprobar esa débeda precisábamos dos votos da oposición, porque nós estábamos en minoría e sí falábamos e chegábamos a acordos da oposición. E fíxese que hasta nos aprobaban pedir créditos para endebedarnos para facer proxectos, pero que vostedes, en 2 anos, levan pedidos máis de 6 millóns de débeda. E se lles molesta tanto todas esas facturas que había que pagar, aínda hai moitas, porque aquí, neste tempo, dende que están vostedes, aínda viñeron tamén varios recoñecementos extrajudiciais, poden recortar en moitísimas cousas, como as que falamos antes, ou nos pinchos nas andainas, e seguro que van a ter moitísimo pois máis fluidez para o gasto corrente. Polo tanto, a nós parecenos ben, dende logo, que se reduza a débeda, eso, como digo, é síntoma de que hai un alto endebedamento, e que se faga pois a través deste remanente de tesourería que está disponible, que se falaba de que actualmente pois está en torno aos 4,5 millóns de euros. Eu creo que tamén hai que recoñecer que este remanente a día de hoxe pois en boa parte ten estas contías pois por esa xestión que se fixo da EDUSI, unha EDUSI que se executou nun 98%, si mal non recordo, un 98 e pico, e que, polo tanto, na mesma proporción tivo ese retorno de fondos ao Concello. Para nós, dende logo, claro que é unha mágoa ter que deixar de utilizar estes cartos do remanente como se fixo, pois para inversións, para ese mantemento de infraestructuras municipais, para asfaltados, etcétera, etcétera, que agardamos que todo eso que queda todavía disponible pois se poida adicar a mellorar os servicios públicos, que a eso, dende logo, creo que estamos todos, señores do Goberno, no mesmo barco. Non nos imos, como digo, a opoñer a que se rebaixe esa débeda, moito menos a que se paguen pois esos xuros que nos privan de outras moitas cousas, pero, dende logo, quero insistir en que esa herdanza da que se fala moitas veces non é tan mala como a pintan, sino que esa execución de fondos pois tamén hoxe nos trae un retorno para o remanente. E coa mesma, pois tamén me gustaría saber, señor alcalde, se todos esos plans que siguen vixentes neste Concello, que hai uns cuantos todavía, pois en que grado de execución se atopan agora mesmo, porque deso vai a depender en gran parte que Ribeira siga gozando pois dun remanente con boa saúde e que se poidan mellorar pois moitísimas infraestructuras, como decíamos, e mantementos pois de obras no noso Concello. Polo tanto, eu creo que o futuro do remanente tamén depende da execución dos fondos actuais e, dende logo, pois, por ende, a economía do noso Concello. Así que me gustaría tamén saber, pois, polo miúdo, en canto poidamos saber o grado de execución de todos esos plans. Nada máis de momento. Grazas, señora San Pedro. Ainda lle imos ter que dar as grazas por deixarnos 13 millóns de pufo. E que ainda lle temos que dar as grazas por deixarnos 13 millóns de euros de pufo. Vaya por Deus, vaya por Deus. En fin, o que tal hai que escoitar, señora San Pedro, é que, de verdade, a xestión económica que fixeron non foi boa, recoñézano. É que están aí os datos para mirar. Están aí os datos para miralo. E agora temos ese endebedamento que temos que ir rebaixando, efectivamente.
Espero que teñamos o voto a favor do Partido Popular, xa que tanto nos critican que supostamente vamos a incrementar a débeda do Concello moitísimo, pois agora vamos a baixar. Esperemos que contar tamén co seu voto favorable. Vamos a pasar á aprobación inicial deste crédito extraordinario, que é a reducción de 1 millón de euros do endebedamento municipal. Votos a favor do mesmo. 11. Votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobado por 11 votos a favor e 10 abstencións do Partido Popular. O número de orde quinto é a proposta de solicitude de compatibilidade do arquitecto municipal. Verían no informe que se achega por parte da técnica de persoal que propón autorizar esta compatibilidade a don Emilio José Domínguez Rodríguez, tendo en conta algunhas cuestións que o señor Domínguez non poderá exercer a actividade de arquitecto técnico no termo municipal de Ribeira, iso é unha cuestión que non pode realizar. Debería tamén, se así o acorda este pleno, solicitar a reducción do complemento específico até situalo no límite do 30%, que é igual que calquera outro traballador ou traballadora que está neste momento en compatibilidade, e tampouco poderá modificar a xornada de traballo, que neste caso xa pon que se exercería en quenda de tarde e non de mañá, e, por tanto, non afectaría a esa xornada habitual que ven desempeñando. A proposta que se trae aquí a pleno é a súa autorización, conta cos respectivos informes de Secretaría e de persoal favorables. Deixolle xa aos grupos se teñen algunha cuestión que incidir. Non, pois non habendo quenda de intervención, pasámoslo a votar. Votos a favor desta solicitude de compatibilidade do arquitecto técnico municipal. Aprobada por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos xa ao ámbito das proposicións. A primeira delas é a presentada por Juana María Brión Santamaría sobre estacionamentos na contorna do IES número 1. Perdón, Lelladoura e IES número 1. Ten a palabra. Moitas gracias. Boas noites a todos e a todas. Paso a expoñeros o tema. O pasado mes de setembro vai camiño de facer un ano antes de que se comenzase a temporada escolar. Desde o Partido Popular de Ribeira trouxemos un rogo a este pleno solicitando o arranxo do estacionamento do IES Lelladoura, que a día de hoxe non foi correxido. Pode comprobarse nas imaxes que asunto. O estado actual do firme nesa contorna conta na súa totalidade con fochancas, grietas, falta de pintado e señalización, o cal dificulta o acceso aos vehículos e, por conseguinte, o seu estacionamento. Quero recordar que a responsable da área de educación, a señora Rivadulla, comprometeuse naquel entón a facelo a maior brevidade posible, sempre que houbese unha obra próxima coa que aproveitar a maquinaria. Mais visto que durante este tempo non fomos quen de ver visos de compromiso para efectuar algunha obra na zoa de Frións ou arredores, temos a sensación de que novamente este ano comenzará o curso escolar sen reparar e, polo tanto, a través desta proposición, buscamos o compromiso firme para o arranxo do aparcadoiro citado, o do IES Lelladoura. Do mesmo xeito, e visto que se atopa nunha situación moi semellante á do centro citado anteriormente, queremos solicitar que sexa tamén obxecto de reparación a entrada a Coroso pola Praza dos Estudiantes, que se atopa en circunstancias similares xa que dá servicio a 3 centros de formación, ademais de ser entrada a unha instalación deportiva de gran afluencia e a praia de Paseo de Coroso. Tamén queremos aproveitar para poñer no seu conocemento que o treito que vai situado desde o posteado que limita a finca que está en fronte ao IES Lelladoura á estrada de Frións foi obxecto de conversa cos propietarios para poder proceder a condicionalo como aparcadoiro. Desde a capela de San Roque, por aí, máis ou menos, ata o fin da mesma a todo o largo. No seu momento, por parte dos propietarios, había vontade de autorizar esa actuación, o cal tamén evitaría que os coches que están á espera para recoller o alumnado non o fagan prácticamente en riba da vía pública e pudese gañarse en seguridade viaria. Naquel momento, mesmo xa se comentara coa Brigada Municipal para que se estudiase a fórmula máis sinxela para proceder a achandar ese espazo. Recordámoslo hoxe
porque parece que sería unha iniciativa interesante e que melloraría, como digo, o relativo á comodidade e á seguridade dos usuarios do centro. Por todo o anteriormente exposto, solicitamos que se proceda á pavimentación dos estacionamentos situados na contorna do eix Leladora e do eix número 1 antes de que comece o novo curso. 2. Que se acondicione o tramo da finca mencionada para aparcadoro disuasorio, o cal tamén faría gañar en seguridade viaria. E 3. Que nos próximos orzamentos municipais que se teña en conta o mantenimento dos centros escolares e, polo tanto, se incremente a partida dedicada a ese fin, como mínimo ata o importe que se contaba no ano 2023. Sin máis. Moitas grazas. Quen da do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, certamente é necesario levar a cabo o arranxo destes dous aparcamentos. Simplemente, bueno, un pouco é o que falamos sempre, de cando empezan a falar por un lado acaban polo outro, un IES se encontra nunha parroquia e outro noutra. Claro, e despois as cantidades tamén, porque, bueno, asfaltado costa unhas cantidades que si precisamente parece que este pleno se move un pouco en torno ao aforro e, bueno, parece excesivo pois evitar determinados gastos. Sin embargo, isto o que nos está propoñendo, despois teño unha dúda, porque polo que quería que cando negociaron vostedes, cando estaban no goberno ou negocian en nome do goberno parcelas? Porque non teño coñecemento, digo, porque, bueno, últimamente vemos a membros da oposición actuar como membros do goberno, teñen fácil solución para eso, pero teñen que alcanzala. Entonces, dicirlle que sí, que me parece necesario levar a cabo ese mantenimento, igual que me parece levar a cabo, por exemplo, a Avenida de Ferrol, que me parece moito máis necesario, pero non a Noma, por exemplo, ou calqueira outra das estradas de Ribeira que están en moi mal estado, pois o mantenimento brillou pola súa ausencia durante moitos anos. Polo tanto, como suelo dicir, as obras vanse levando de acordo ao planeamento, igual que os desbrozos, igual toda esta serie de cousas, que é o que teñen as distintas concejalías preparado. Polo tanto, sinto moito, pero non lle vou votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Que han dado Partido Barbanza Independente. Señora Brión, bueno, pues viendo su moción desde el Grupo de Partido Barbanza Independiente, nos habla usted de aprovechar a maquinaria, bueno, siempre que sea posible y siempre que los números salgan. No solamente es aprovechar a maquinaria. Desde nuestro grupo, pues tenemos que agradecer y creemos que la labor que se hace desde la Concejalía de Educación es muy provechosa, se hace lo que se puede con los medios que tenemos. Nos plantea usted 3 puntos desde nuestro grupo. Si usted lo considera oportuno, nosotros estaríamos y le plantearíamos votar por puntos. Significa que nosotros estaríamos a favor, lógicamente, del tercer punto, en el cual usted nos habla de incrementar os orzamentos municipais nos centros escolares. Pues desde la Concejalía de Economía y Facenda pues se pondría todo su empeño en aumentar esas partidas. Pero el primer y segundo punto, pues hay que hacer números. En este momento lo que tenemos sobre la mesa, lo que nos pide usted, andaría, si no me corrigen mis compañeros, sobre 100.000 euros en este momento. Con lo cual, ahí discreparíamos en función de los números que tenemos en este momento. Si no aceptase usted y su grupo votar por puntos, nuestro grupo se abstendría. Nada más, muchas gracias. Grazas. Quen da do Bloque Nacionalista Galego? Señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Ben, no Concello de Ribeira hai 9 colexios públicos que imparten infantil e primaria, 4 concertados que imparten infantil, primaria e secundaria e 2 IES con secundaria e bacharelatos. Como vostede debería saber, o Concello ten que asumir a responsabilidade do mantemento dos colexios públicos de titularidade municipal que son as escolas de infantil e primaria. Isto inclúe, además da limpieza, o suministro de agua e electricidade, calefacción, recollida de lixo, reparaciones menores que non sexan de grande envergadura, porque senón non son
o Concello non é responsable. As reparacións xerais extraordinarias ou de renovación non lle corresponde aos concellos. Sin embargo, este Concello está facendo actuaciones nos colexios, como son a remodelación da antiga comisaría de Ribeira para poder facer unhas aulas e que podan construir un ascensor que debería estar acabado o ano pasado e todavía non está en funcionamento ni rematado, ou o arreglo de parte da fachada do Colexio de Albeira, onde xa leva o Concello gastado no arreglo 5.000 euros, e que son gastos que tería que levar a cabo a Xunta de Galicia. Debido ao alto coste que supón manter os 9 colexios que dependen do Concello, o meu grupo vai apoiar a súa solicitude de pedir un aumento da partida para educación, faltaría máis, nos próximos orzamentos municipais, para os colexios que dependen do Concello. Algúns dos cales necesitan actuaciones urxentes debido a que durante anos non se fixo ninguna inversión ou fixose moi pouca, porque nos importa a educación pública e sabemos que o mantemento diario é moi importante para garantir un bo funcionamento dos centros. O mantemento dos institutos, dos XIES e dos colexios que imparten secundaria e bacharelato son competencia exclusiva da Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Os concellos non teñen competencia porque estes colexios de secundaria e bacharelato reciben directamente da Xunta os presupuestos para as obras estas menores e o mantenimiento. Sobre o arranxo do estacionamento no exterior do IES Leliadoura, informolles que non estuvimos parados, solicitamos unha axuda da Diputación da Coruña, pois valoramos o que costaba arranxar este estacionamento e supera os 25.000 euros. E sobre a pavimentación desde a Plaza dos Estudiantes hasta o Polideportivo que hai en Coroso, é unha obra que xa está dentro dos proxectos que presupuestou a Consellería de Obras e que se acerca aos 80.000 euros realizarla debido ao mal estado do firme e que está en parte afundéndose diante do que é o Polideportivo de Pádel. Dándolle as gracias polo seu interés por mellorar os accesos aos colexios e sabendo que estas necesidades son impactantes, desde o Bloque Nacionalista Galego imos a votar a favor da súa iniciativa, pero isto vai ser sempre pouco sen un compromiso firme da Xunta para afrontar os problemas estruturais dos colexios que necesitan soluciones de fondo. Iremos intentando realizar estos pasos ou estos puntos que ustedes nos realizan pouco a pouco e según vayamos tendo presupuestos. Moitas gracias. Rivadulla, que anda de réplica, señora Brión, ten a palabra. Bueno, decirlle que antes que nada, prefiero que se vote por puntos, que eu non teño problema ningún. Agora tamén teño que facer un fincapé, señora Rivadulla. O Colegio de Oveira xa vai dentro das actuacións do plan de verán da Xunta, ou reparación da fachada. Bueno, pero está dentro do plan. Bueno. E despois, a ver, o do orzamento, eu penso que é a mellor opción o de que se meta dentro da... que se aumente. Que xa sabemos todo que os colexios necesitan moitas reparacións durante todo o ano, sei non ben porque estuve nese departamento. E, bueno, tamén comentarlle ao señor Puerta que parece que non ten moito interés, porque isto de estar mirando o móvil cando te están contestando, deixa moito que desear da súa parte. Pero, bueno, non se preocupe, que eu comento igualmente. Isto que os veciños, que os propietarios desas propiedades, falouse xusto cando se acababa o colexio. Xusto cando foi o cambio, non foi este ano, foi no ano no que eu estaba na Delegación de Educación. Vale? Entonces, foi un ano que hubo os cambios, eso comentouse no Departamento de Obras, comentouse, quedou aí, non sei se foi a máis, se foi a menos, se vos decidiron, se desde vos despois decidiron non facelo, si que eu aí xa non chego, porque eu xa non preguntei máis, eu fun ben para un lado e aí quedou. Eu comento, por si non sabían, pois se queren volver a falar con esa xente, podemos buscar un momento para que se fale con esa xente e se teñen a ben outra vez de cedernos ese trociño para que evitar ese problema de aparcamento cando os pais están para retirar o alumnado, non hai problema ningún. E, bueno, con respecto á pavimentación,
si a parte de Coroso xa vai dentro dun plan de obras, pois só quedaría o do Isla de Doura. Creo que é un trozo pequeniño, que non creo que non costa os 100.000 euros que vostedes din. Si vai dentro, si poñemos só do Isla de Doura, estou falando, entonces creo que podíamos votar mando remanente, que para iso temos. Entonces, non sei, agora deixo todo nas vosas mans. Son desos que gobernades, son desos que tendes que poñer os puntos sobre as íes, e agora nada, a pelota está no seu tellado. Eu non teño problema, se queren votar por puntos, pois listo. Grazas, señora Brión. Ben, pois vamos a votar entón por puntos. Votos a favor do primeiro punto, que é que se proceda a pavimentación dos estacionamentos situados na contorna do Isla Leodora número 1 antes de que comece o novo curso. Votos a favor? 10. Votos en contra? Abstencións? 11. Votos a favor do segundo punto, que se condicione o tramo da finca mencionado ao aparcador de Xosorio, cal faría gañar tamén seguridade viaria. Votos a favor? 10. Votos en contra? Abstencións? 11. Votos a favor do terceiro, que nos próximos orzamentos municipais se teña en conta o mantemento dos centros escolares e, polo tanto, se incremente a partida dedicada a ese fin, como mínimo, ata o importe do ano 2023. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade o punto 3, sendo aprobados o primeiro e o segundo por 10 votos a favor. Pasamos ao punto número 7, que é unha proposición presentada por dona María José San Pedro Fernández sobre a ampliación do catálogo da plantilla da Policía Nacional e Local. Ten a palabra. Ben, pois sabemos, a través de calqueira enquisa que recolla as preocupacións da cidadanía, que a seguridade cidadá pois ocupa sempre os primeiros postos no ranking de inquedanzas. E Ribeira non é unha excepción, a seguridade é hoxe a principal preocupación dos nosos veciños e veciñas. Dende o Grupo Municipal Popular recoñecemos a alta calidade de vida da que gozamos en Ribeira, mais a realidade obríganos a expresar a nosa preocupación polo aumento dos episodios de inseguridade que se veñen producindo nos últimos tempos. Esta situación faise aínda máis preocupante nestas datas nas que a poboación se multiplica, o tráfico aumenta e os eventos se suceden. Non pretendemos crear alarma, nin moitísimo menos, senón poñer sobre a mesa a necesidade de unir forzas para dar resposta ás demandas que nos traslada a cidadanía. Por iso, queremos solicitar o consenso de todas as forzas políticas para facer un chamamento conxunto ás autoridades competentes, incluindo a nós mesmos, os que estamos aquí representando o ámbito local, para priorizar o reforzo policial a curto prazo. Os corpos e forzas de seguridade son un servicio esencial para manter esa calidade de vida e esos servicios públicos dos que sempre nos gusta presumir. Queremos tamén trasladar non só as demandas da veciñanza, senón tamén as dos propios profesionais da seguridade, que moitas veces se senten desoídos e mesmo desamparados. Recentemente puidemos comprobar como un reducido número de axentes tivo que facer fronte a un episodio, por sorte aillado, que requería dunha resposta moito maior, deixando en evidencia o déficit de efectivos cos que contan as nosas comisarias. Ribeira precisa de forma urxente un reforzo policial. Somos un municipio cercano aos 30.000 habitantes, cun dos portos máis importantes de Galicia e cunha alta mobilidade. Aínda que oficialmente están cubertas as 68 prazas do catálogo de postos de traballo da Policía Nacional, estas non son suficientes para facer fronte ás necesidades reais. O Sindicato Unificado de Policía leva anos denunciando esta situación. Dos máis de 5.000 novos efectivos incorporados no Estado nos últimos 4 anos, Galicia só recibiu 90, cando, según criterios obxectivos, deberían chegar como mínimo 250. Esta distribución desigual fai pensar que existen territorios de primeira e de segunda. A situación da Policía Local tampouco é moito mellor. Actualmente conta con 22 axentes, dos cales 4 están en segunda actividade e un é o inspector xefe. Tamén hai 8 auxiliares. Con todo, estes auxiliares apenas cobren as baixas e as vacacións do verán dos policías locais, polo que non supoñen tampouco un aumento real da plantilla. Sabemos que no mes de outubro se incorporará un novo axente tras rematar o curso na academia, pero tamén sabemos que o próximo ano se producirán 4 xubilacións, polo que o goberno local debería estar xa traballando para garantir o relevo necesario. Todos estes factores evidencian o grave déficit de personal que padece o noso municipio, unha situación que debe ser tratada como prioridade absoluta na senda do goberno local, pois está en xogo o benestar e a seguridade da cidadanía de Ribeira. Por todo o exposto, propoñemos
que o Concello de Ribeira solicite de xeito inminente ao Goberno Central a ampliación do catálogo da plantilla da Comisaría de Ribeira, de xeito que permita atender as necesidades da seguridade cidadá con especial atención a unha unidade de menudeo e ampliación da Policía Científica, dotando a zona cunha UPR. Dar traslado da petición á Dirección Nacional da Policía, a Delegación do Goberno e a Xefatura Superior de Policía de Galicia. Que o Concello de Ribeira, a través do seu orzamento municipal, cree este ano dotación económica para aumentar a plantilla da Policía Local cas vacantes que a lei permite. Instar ao Goberno Central a que, a través do Ministerio correspondente, articule a fórmula para axilizar e anticipar os procedementos de contratación que permitan cubrir as xubilacións de xeito inmediato, porque ben sabemos que é un tema co que prácticamente hai que agardar 2 anos. E, por último, que a celebración da Xunta Local de Seguridade se celebre cada cuatrimestre para dar conta dos avances en materia de seguridade e sirva tamén pois como canle para recoller iniciativas reais por parte dos alí representados. Moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Quendo do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Señora Brión, disculpe que antes non lle estuvera mirando, estaba escoitando, pero estaba mirando o teléfono móvil. Pois teño por costume, normalmente falo sin levar apuntes en un portátil, nin nada así preparado previo. Me gusta contestar ao que se me expón. Entonces, miraba cales son as preocupacións dos cidadáns, xa que se di que se miramos calquer ranking, pois nos daremos conta que é unha delas. Quizá unha sensación, pero non é unha realidade se miramos os rankings oficiais. Pero, bueno, de todas formas, aquí se fala que a primeira preocupación é a vivenda. Isto, bueno, non vamos a ir ao itumás de se é cousa da Xunta ou é cousa do Estado, pero, bueno, en segundo lugar é a crisis económica e o paro. Por mirar un pouco, si igual estuvera eu equivocado, pero despois se sintúa a inmigración. Sí que é verdad que existe respecto á inmigración, podría seguir, pero, bueno, unha certa sensación de inseguridade respecto aos inmigrantes por parte de un sector da población, non fai falta que o señale. Pero creo que aquí en Ribeira non temos esa situación. Creo que os inmigrantes que viven en Ribeira están moi ben integrados e, polo tanto, tampouco se podería aplicar este tercer punto á inmigración dentro de Ribeira, esa preocupación. Despois comenta un episodio. Sinto dicirlle que, por desgracia, últimamente temos varios, moitos, incluso na propia Dorna houve varios. Creo que o reforzo de policía, que, como vostede ben di, tense que limitar a legalidade, ao que permite a legalidade. Nós podemos exixir 50 policías, pero creo que non é viable, igual que podemos querer 50 policías por parte de orzamentos, pero tampouco é viable. Por lo tanto, incluso co aumento que vostede propón, a capacidade de reacción respecto ao que pasou nun caso concreto non iba a ser suficiente. No resto, creo que a policía actuou como actúa sempre, dunha forma excepcional. Eu sigo dicindo o mismo, xa que lles gusta facerme cortos e enviálo por aí, eu digo, Ribeira é un sitio moi seguro. A xente ten por opinión un pouco que estamos vivindo no Bronx ou en algún sitio excesivamente peligroso. Non é a miña sensación. Sí que é verdad que existen problemas recurrentes, pero desde fai moitos anos. O sea, temos un problema recurrente co consumo de drogas. Sí que tamén é certo que hai moitas señoras, especialmente de avanzada idade, que se senten amedrentadas cando van a facer a compra ou determinadas cousas pola presencia de determinadas persoas, pero é que eso realmente non se vai a solucionar moito con 5 ou 6 policías máis. Despois, tamén fala vostede de que se convoque a Xunta de Goberno Local. A mí me parece correcto. Realmente todo o que vostede solicita, estou de acordo con vostede. Ahora ben, si os digo, isto creo que vai máis por unha sensación de peligrosidade que eu, sinceramente, non comparto. Sí que é verdad que hai puntos concretos de venta de droga, sí que é verdad que había unha casa ocupa, bueno, un edificio completo que se acabou con el, sí que se están facendo actuacións de determinado tipo para evitar o consumo de drogas, especialmente desde a UCA, que fai un traballo excepcional. Eu creo que pouco a pouco Ribeira, si xa, para min, xa era tranquilo, pois vai sendo un pouco máis. Ahora sí, temos momentos nos que de repente sale un señor nunha cidade de 27.000 habitantes e se comporta
como un delincuente? Pois, sinto moito, pero eso non, o sea, a delincuencia cero, o delito cero, non existe. Non, o sea, estando totalmente de acordo con que o catálogo se pode aumentar, voulle votar a favor, pero digo, esa sensación de peligrosidade creo que ben fomentada e buscada, e ademais ten por detrás tamén, xa lle digo, certa intención de criminalizar a determinadas persoas ca que eu non estou de acordo. Incluso votándolle a favor de isto, xa lle digo, non estou de acordo co que mete de soslayo dentro desta proposición. Por lo tanto, pola miña parte, nada máis, gracias. Quen dado o Partido Balance Independente, señor Mariño de Bricio, ten a palabra. Señor Suárez Puerta, no voy a discutir los datos que usted trae y quién elabora esos datos. Pero, como dice la señora portavoz de la oposición, no vamos a hacer... ¿Me deja escuchar? ¿Me deja hablar? Punto. No vamos a hacer alarmismo, como dice la moción, pero las noticias que nos llegan últimamente son las que son. Señora portavoz del Grupo Popular, esta moción podemos decir que es fruto del desgobierno que tiene España, digamos en unas palabras. El delincuente, podemos decir que en España encuentra una zona de confort. Y eso, señor Puerta, es un problema. Escuche, escuche, escuche. Pero ¿qué podemos decir, ahora, ya que usted me interrumpe, señor Puerta, cuando tenemos una caricatura de ministro de Interior que, a mi modo de ver, ha desorganizado la cúpula del Ministerio al carecer de discurso y hasta persiguiendo cargos de la Guardia Civil? Tengo a mi izquierda un concejal que comparte siglas con el hasta ahora Gobierno de España. Yo creo que, poniéndose manos a la obra, el punto 1, 2 y 4, yo creo que si usted se pone a trabajar, estoy seguro de que el Gobierno de España atenderá estas preocupaciones. Por antaño, se acordarán algunos de los que nos están oyendo, que había un cuartel de la Guardia Civil aquí. Pues allá fue, desapareció y nos quedamos sin la Guardia Civil. Y ya que hablo de donde estaba ubicado el Parque del Centenario, ya aprovechando que el Pisuerga pasa por Valladolid, tengo que decir que dentro de las sensibilidades que pueda haber en este Gobierno municipal y ante las notas que están saliendo en algunos medios y en algunas redes sociales, por lo menos este grupo del Partido Balance Independiente abogará por recuperar esa placa conmemorativa de la visita de Sus Majestades los Reyes. Aprovechando que hablábamos del cuartel de la Guardia Civil en la zona del Centenario. Y después tenemos el punto tercero. El punto tercero, como ustedes nos dicen, o Concello de Ribeira, a través do seu orzamento municipal, creará este ano unha dotación económica. Si la concejala de Economía lo estima oportuno, yo creo que lo mirará con todo el cariño y estamos por la labor de incrementar esas partidas. Pero los números son los que son y si se puede, lógicamente, intentaremos. Pero me preocupa más que el concejal de la izquierda hable con su grupo político y el Ministerio del Interior incremente. Nada más, muchas gracias. Votaremos a favor. Señor Mariño, quen do Bloque Nacionalista Galego? Señor Alberto, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, a seguridade cidadá é unha prioridade para este goberno, non? A xente, ao final, pois, ten dereito a estar tranquila, a sentirse segura, a facer pois, o seu día a día, pois, eso, con total, sen ninguna preocupación deste tipo, non? Sí que é certo que hai épocas do ano, sobre todo agora en verán, pois, ao final que hai máis poboación, pois supoño que o número, non, de incidencias que pode haber, pois ao final é directamente proporcional tamén á poboación que haxa, non? Pero a veciñanza de Ribeira, por o xeral, pois é xente que cumpre cas normas, é xente cívica, non é xente pois que sabe convivir. Entón iso tamén pois o temos que ter en conta, non, de cara aos veciños e veciñas de Ribeira. Estamos de acordo en reclamar ás administracións competentes pois ese número de policías que fagan esa distribución, non, de cara ao número de habitantes, sendo Ribeira tamén unha cidade pois cun porto de importancia, con unha poboación pois iso preto dos 30.000 habitantes.
Mais dentro do goberno sí que se estiveron facendo cousas, non estivemos pois mirando para as pavías, non? Dende que está este goberno, este mandato, temos 3 novos axentes e estamos en trámites de adquirir un novo vehículo. Iso permitirá tamén pois, poder facer máis patrullas e máis, non, estar, pois, ter aínda máis presenza da policía local. Imos a actualizar un pouco como está a plantilla da policía local, tamén para as persoas que nos poidan estar vendo. Actualmente temos un inspector xefe, policía local, 4 oficiais, dos cales unha praza está vacante, e estamos á espera de que se convoque, pois de que a Axencia Galega de Seguridade Pública convoque esa praza. Temos 15 policías totalmente operativos e un policía que está para trámites administrativos. Temos 2 policías de segunda actividade que están adscritos á policía local e outros 2, un que está adscrito a urbanismo e outro que está adscrito a medio ambiente. E logo temos 12 auxiliares durante 6 meses. 4 policías están reforzando o servizo dende xaneiro ata xullo e logo 8 que están reforzando o servizo de xullo a decembro. Por tanto, temos agora mesmo 33 policías e que iso non quita, obviamente, que nun futuro haxa máis, por suposto, mas a seguridade tense que mirar dun xeito transversal, non só é ter policías. Tamén é importante actuar noutras cuestións. Por exemplo, pois esa actuación que fixemos no piso Ocupa que había nas Avesadas, no edificio Ocupa, en realidad, que había nas Avesadas, é que xa fai uns meses se falou de xestións co Goberno do Estado para adquirir nese piso ou nese espazo, facer delo vivendas de alugueiro asequible. E logo, ademais, pois abordar toda esa problemática que temos con problemas persoas pois que teñen problemas cas drogas, pois a través da unidade de condutas aditivas, non? Pois axudar esas persoas que queiran desintoxicarse, sair desa situación, e incluso pois estar en coordinación con centros educativos que teñen pois educadores, educadoras, que facemos tamén con elo campañas de prevención de todos estes problemas, non? E penso que todo iso, ao final, xunto co maior número de policías, pois fai que a seguridade cidadá sexa, pois ao final, en conxunto, moito mellor. Entón, en definitiva, a seguridade é un compromiso diario do Goberno. Seguiremos traballando pois, en colaboración cas administracións, instando sempre ao diálogo e ao bo facer, ao consenso, pois para conseguir mellorar cada vez máis pois esta situación en Ribeira, que estamos de acordo pois, co Partido Socialista en que máis alá dos alarmismos, pois é unha cidade como a moitas, quero dicir, pero pois, obviamente sempre se quere ir a mellor. Así que imos a votar a favor, por suposto, e nada máis. Gracias, señor Alberte. Quenda de réplica, señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias, nada, pois, dende logo, agradecida polo ton construtivo, por estas intervencións que reportan ao final pois o consenso, nun tema no que, como digo, a cidadanía estou segura de que vai agradecer. Eu que xa non sei se merece a pena entrarlle, non, pero creo que vostede é o que vai de soslayo con eso dos inmigrantes, señor Suárez Puerta. Dios nos libre de criminalizar gratuitamente a ningún colectivo, e moito menos aos inmigrantes, que neste caso, no Concello de Ribeira, creo que sempre fomos un exemplo de ser un pobo acolledor e de ser un sitio onde a xente está completamente integrada. E aquí se vive moi tranquilo nese sentido. Aquí temos unha boa calidade de vida. O que pretendemos é que se manteña esa calidade de vida e que en Ribeira, pois como decimos, máis alá de o que pode parecer unha sensación, a sensación que teñamos todos é a de tranquilidade, porque ao mellor 5 ou 6 policías nos poden parecer pois irrisorios, pero 5 ou 6 policías ao mellor producen unha quenda máis na rúa, e ter un coche máis na rúa ou ter 2 axentes paseando pola rúa, eso, a xente que vai paseando ou a xente que vai ás 9 da noite para casa ou a hora que sexa, porque efectivamente hai atosillados que non temos a culpa de que veña descerebrado por aí adiante ás 8 da tarde, son xestos que a cidadanía lle crean unha sensación de moitísima máis tranquilidade. Creo que esa é un pouco o obxectivo que queremos conseguir e, dende logo, creo que é un tema no que non debemos escatimar pois nin esforzos e podendo ser tampouco recursos. Polo tanto, eu decir que moitas gracias e que, dende logo, creo que temos que loitar todos xuntos para que esa sensación de manter unha seguridade plena no noso municipio pois sexa unha constante e, dende logo, que sexa pois unha parte principal desa folla de ruta que hai que seguir a hora de gobernar. Nada máis. Gracias. Grazas. Pois agradezo yo tamén o ton construtivo a todos os grupos e indicar que
neste momento pódese ver como toda a corporación municipal pois ten ese compromiso unánime non coa seguridade en Ribeira, especialmente que todos e todas as que estamos aquí, porque somos as máximas persoas responsables de que iso tamén suceda, de que falemos ben do noso concello, porque realmente en Ribeira vivimos máis de 27.000 habitantes, a maior parte da xente vive en armonía, en convivencia, e sabe convivir e non crea ningún tipo de problema. Polo tanto, efectivamente, abordemos os problemas que se xeran en Ribeira mediante todo este tipo de iniciativas e moitas das que xa enumeraron os grupos de goberno. Agradezo tamén que haxa unanimidade nesta cuestión. Sí. Pero gustaríame dicilo, alégrome, señor Mariño, de que vayan a apoiar o regreso desa figura conmemorativa dos Reis, porque este grupo xa o pideu nun pleno anterior, e dende logo vamos a estar, pois creo que unidos en que volva á Plaza do Centenario esa figura, nada máis. Moitas grazas, señora San Pedro. Ben, pois vamos a votar a proposición sobre a ampliación do catálogo de Policía Nacional e Policía Local. Votos a favor? Unanimidade, moitísimas grazas. E pasamos xa ao punto de rogos e preguntas. O primeiro que teño é un presentado por dona Ana Isabel Barreiro Rego sobre a presión de agua na Avenida de Ferrol. Ten a palabra. Gracias de novo, alcalde. Pois ben, no contexto dos servicios de benestar comunitario, a presión de auga é un elemento fundamental para garantir unha suministración adecuada e constante ás vivendas e locais. A instalación de grupos de presión, normalmente mediante electrobombas, é unha solución habitual para asegurar que a auga chegue con forza suficiente a todos os puntos de consumo, especialmente en edificios ou zonas afectadas por problemas de baixa presión. Con todo, esta situación, que debería estar plenamente resolta a día de hoxe, segue a ser unha realidade cotiá en algunhas familias residentes na Avenida do Ferrol, que leva dende novembro do 2023 realizando reclamacións ante o Concello sen obter ata o de agora unha resposta favorable nin unha solución efectiva ao seu problema. E por todo isto presentamos este rogo. Que se proceda a mellorar con carácter urxente a presión da auga na Avenida do Ferrol, adoptando as medidas necesarias técnicas como a instalación dun grupo de presión, unha solución axeitada a fin de garantir que as familias poden ter unha vida digna e normal no seu fogar. Moitas gracias. Señora Barreiro, quen de resposta? Señora Redondo, ten a palabra. Bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, señora Barreiro, gracias por traer sempre melloras de cara á veciñanza de Ribeira. Pero, bueno, vou a corrixir xa que a solicitud de Avenida de Ferrol fixen eu no ano 2023 a nombre dun propietario dunha vivenda que é o único que ten ese problema. Esa solicitud fixen eu o 23 ou 21 de novembro de 2023. Pódelle preguntar, sabe que non minto. Esta solicitude mandille a facer e non é desde novembro de 2023 este problema. Este problema levaba reiteradamente vindo aquí ao Ayuntamiento, comentoulle varias veces ao señor Outeiral, pódello dicir, non se acordará, pero eu díxenlle, deixe constancia polo rexistro, pois non lle comentaría, pero pódolle enseñar o rexistro que fixen eu mesma. Bueno, pois este rexistro foi feito por mí. E ao veciño no momento xa lle din a resposta. Díxenlle que ao ser un problema aillado da súa vivenda, porque é o único que vou reclamar, eu todos os rexistros que se fan, todos gardo, é o único problema que teño aillado da Avenida de Ferrol. A Avenida de Ferrol, non digo o número por protección de datos, pero este señor xa levou a resposta pertinente no seu momento, falou co encargado de Viacua e máis bueno, ahora non me sale o nome, tanto con Kiko como con Dani, falou cos dous, estuveron ali, falaron con el e explicáronlle o que lle pasaba na súa casa. Falei no Cousiña Queixeneira e díxome que cambiar, é verdade que hai que cambiar toda a tubería, aí sí que lle dou razón, pero cambiar toda a tubería da Avenida de Ferrol non son dúas chicas. Como comprenderás, teño os bolsillos vacíos. Mandille facer constancia máis que nada para de cara postos e de cara a eso, ter constancia de que aí fai falta esa mellora. Pero como é unha vivenda aí ahora mesmo cometer esa actuación. E o dono da casa sabe, porque nese momento xa llo dixen. E dixenlle que cada ano viñera a facer
o mismo papel que lle facía eu sin ningún problema, porque este fixenllo eu. Mais nada, moitas gracias. Señor Redondo. Ben, o seguinte rogo é un presentado por a señora Pérez sobre as beirarrúas en Olveira. Ten a palabra. Grazas, boas noites. Ben, no parque situado diante da igrexa de Bretal, en Olveira, hai unha árbore que precede a dito parque. De feito, esa árbore xa estaba aí cando no lugar do parque se levantaba o antigo colexio de infantil ao que acudimos moitos dos veciños da parroquia. Co paso dos anos, as raíces van facendo forza e van desprazando tanto o muro que protexe o parque como as baldosas da beira rúa, o que supón un perigo tanto para os peóns que se aproximan á entrada do parque como para os pequenos ciclistas que, baixando pola beira rúa, non se decatan do levantamento das baldosas ata que se atopan co tropezo, sen posibilidade de esquivalo cando hai vehículos estacionados e non poden baixar a calzada. Ante a demanda de algúns veciños que xa sufriron caídas e sustos e tendo en conta tamén a opinión de máis veciños que coñecen a situación, presento ao pleno o seguinte rogo. Que se estude a situación que se presenta para que se leve a cabo o acondicionamento da beira rúa, creando algún tipo de cercado que protexa e manteña a árbore, sea posible, e se repare a zona da beira rúa onde non se vexa afectada polo crecemento da mesma, e valorando unha pequena ampliación que manteña tamén a zona de estacionamento. Gracias. Grazas, señora Pérez. Ben, pois, se lle parece, vamos a trasladarlle esta situación tanto ao capataz da Brigada de Obras como ao xardinero municipal para que valoren cal pode ser a mellor maneira o que ben di vostede de conservar a árbore porque non queremos cortala e podamos tamén arraxar a propia beira rúa que quede accesible e que non haxa ningún tipo de problema para as persoas que van camiñando por ali e podamos manter todo iso de maneira correcta, non? En todo caso, se fose necesario cortar unha praza de estacionamento, miraríamos cal sería a maneira. Grazas. Ben, non habendo máis puntos na orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.